Pois aí están nosos 4 semifinalistas, pero só hai oco para 3 na final para unirse a Lucía e Virginia, que xa son as 2 finalistas da 7ª edición da Liga. Forte aplauso para César Romero, que nos trae a decisión do público. Hola, María. Wow. Que emocionante todo, Vasme permitir un momento unha cousa? Sí, claro, por suposto. A mí gustaríame, evidentemente, hoxe a noite dos protagonistas, que son todos e cada un deles, pero gustaríame, pola parte que me toca, darlle a noraboa a todo o meu equipo que forma a parte das... toda esta música maravillosa, que traballazo fixeches este ano. Noraboa a todos e cada un deles, a Boris, a Genia, a todo o equipo de sonido. Gracias, porque sin vos esto non sería posible. Por iso somos un gran equipo, verdade, César? Sí. Eu quería pedirlle aos 4 semifinalistas que se poñan en pé, por favor, que eles son os 4 sobre os que hai que decidir, e a primeira decisión está nas mans do público. O público decidiu a que concursante quere salvar. É dicir, cal destes 4 concursantes pasa á final da 7ª edición da Liga. Gustaríame colocarme aquí porque gustaríame verlle a cara aos rapaces. Noraboa aos 4, sodes uns fenómenos. O público determinou que o concursante que debe pasar a gran final é... Carlos! ¡Carlos! ¡Carlos! ¡Parabéns! Non pasa nada, non pasa nada, non pasa nada. Non hai tempo de... Gracias, de verdad, o sea, estoy hiper agradecido, hiper contento, de verdad. Gracias. Pois, Carlos, parabéns porque chegaches á final da 7ª edición da Liga. Xunto con Virginia e Lucía. Podes unirte aí ás túas compañeiras, podes unirte a elas. Corre para lá. Forte aplauso para Carlos. Bueno, a seguinte decisión tena que tomar os padriños. Os padriños son os encargados de decidir a que outro concursante salvan. Cal deles será o 4º finalista da 7ª edición da Liga, Javier Saavedra. Pois os padriños queremos darlle a nosa noraboa aos finalistas e transmitirlles desde aquí o noso apoio, e que ainda que seamos cada un padriño de 2, sentímonos padriños de todos. Entón, despois da deliberación, que foi moi axustada, moi difícil, decidimos que a persoa que ten que pasar a final é María. María, 4ª finalista da 7ª edición da Liga. Parabéns, María, moitos parabéns. Felicidades. A emoción viñen pa aquí. Fixeches ben, tes que ir para onde te leve. A emoción trouxome pa aquí. Pois aquí está ben para recibir este forte aplauso, porque ela é unha das finalistas da 7ª edición da Liga. Que menos, María. De verdade, quería decir unhas palabras agradecida con toda a xente que traballa aquí, que fai todo posible por manter a Liga viva e que siga habendo máis ligas, de verdade. Iso é, grandas, María. Podes unirte aos teus compañeiros Virginia, Lucía, Carlos e María. Quedan 2 concursantes, pero só un posto para a final. Esa responsabilidade, esa decisión tena que tomar o xurado, Antón Reixa. O xurado primeiro protesta. Que enerxía, que enerxía. Protesta e manifesta. Primeiro, que somos 4 profesionais desta música que nos deu tantas alegrías a todos. E de alguna forma nunca nos vimos sometidos a tal presión como as que levamos padecido nestes programas, porque é durísimo, trasladámoslo a todos os concursantes, é durísimo este labor de xulgar o traballo dos outros. Nos vivimos de gustarnos e agora temos que repartir disgustos aquí. A segunda queixa, que é unha queixa, dice Reixa, que... Tiene un programa de radio que decía, si tes queixa, chama Reixa. Vale. No, a queixa vou rápido, pero entender que tamén ten que haber algo de suspense. É que advertimos unha cousa, que este sistema, con todo respeto pro público de plató, con todo o sistema pros padriños, eso de expropiarnos ao xurado da decisión completa nesta fase tan delicada que é a segunda semifinal,
pode levar a unha situación en que tiveramos que votar en contra das nosas conviccións, porque Certo. habería dúas eliminacións previas que nos están expropiando da nosa soberanía. Dito isto, con todo cariño que vos queremos a todos. Están aí dous grandes que son David e Jay, pero eso só pode ser para un que? Jay! Jay! Parabéns, Jay, que se converte no quinto finalista da 7ª edición da Liga. Jay, parabéns. Parabéns. Pero é verdade que aquí temos o quinto finalista da 7ª edición da Liga. Gustaríame darlle a palabra a David, que rematou a súa actuación un pouquiño afectada. Por favor, campeón. Ven aquí, ven aquí. Permíteme, Jay, discúlpame. Ven aquí. David, eu creo que contigo, e xa estou emocionada outra vez, na Liga conseguimos algo especial, que foi que ti mesmo te sorprenderas de ti. Porque chegaches aquí, xa sabedes, moi inseguro e fixeches maxia. Tes algo que ninguén pode ter, que é a túa voz tan singular, e sobre todo esa inseguridade que falades da autoestima. Ten 19 anos, como non vai ter inseguridade? Como vai ter autoestima? Pois é normal. Tes toda a vida por diante para gañar esa seguridade, esa autoestima que a tes e que aquí na Liga descubríchela en gran parte, non, David? Moitas gracias, la verdad. Queres dicir algo? David, te esforzas para iso? Veña, saca algo do que tes aí dentro. Pues nada, moitas gracias a todos, sobre todo aos meus compañeros, porque foron o maior apoio aquí, o sea, ainda que había que madrugar, eu levantame con ganas para vir aquí xunto a vos, tomar o café, estar con vos aí, pasarlo ben, o xurao que sempre chegaba e che daba un consello, todo o público que te quere, todo o equipo. Moi orgulloso, verdad? Unha experiencia única. Nos estamos moi orgullosos de ti, do que conseguimos contigo na Liga. Parabéns, disfruta deste agasallo que foi a Liga para ti, e aquí queda moita carreira ainda para ti, David. César. Hai unha cousa a nivel artístico que me gustaría destacar, de que falamos incluso hoxe pola mañán. Preguntaba eu, David, ti estás notando o teu cambio personal na orquesta? Porque é moi complicado este escenario, pero o campo da festa é dificilísimo, porque conectar ca xente tamén costa moito. E decíame, ahora, para min o palco é un paseo. Xo dixo aquí na Liga, é certo, Entonces, alégrome moito de haber coincidido contigo. Eres un fenómeno. Ojalá compartamos escenario como vez. David, eres un fenómeno. Gustaríame darlle forte aplauso para David. Podes sentarte co teu padriño Diego Barbazán e tamén cos teus compañeiros. Jay, como finalista da 7ª edición da Liga, agora sí é o teu momento. Ya está, xa o dixo todo con esa sonrisa e con este xesto. Gracias. Xa o dixeches todo. Gracias. Claro que sí. Gracias a mis compañeros. Estoy súper orgulloso de haber formado parte de la mejor temporada de las ligas. Gracias a todos, porque como artistas son increíbles, pero como persona aún más. Los admiro muchísimo. Gracias, gracias y gracias. Vou pedir un aplauso, que veñades para aquí. Virginia, vente para aquí. Lucía, Carlos e María, por favor, poñedevos aquí, porque estes son, señoras e señores, os finalistas da 7ª edición da Liga dos Cantantes Extraordinarios. Carlos, María, Virginia, Jay e Lucía. Familia, vémonos a vindeira semana na gran final da 7ª edición, xa sabedes, con moito ritmo, moita música, moita canción, pero sobre todo, con moita emoción e con moito corazón. Grazas por estar aí. Un bico, familia.